Esta curva é unha zona crítica en canto ao número de accidentes. Está en Corbillón, Cambados, e nos últimos meses producíronse aquí varios accidentes. Do máis grave, resultou ferido un motorista que aínda está pendente de saber se perde unha das súas pernas. Por iso, o Concello de Cambados levou a cabo unha actuación urxente e provisional para mellorar a seguridade cun investimento de 2.500 euros. Donde vemos ahora que se instalou aquí unha valla protectora, mas tamén fixemos unha sinalización vertical anunciando que hai un estreitamento e tamén se instala tamén un punto de luz, un poste con un punto de luz para mellorar a iluminación de noite. É unha das actuacións que Cambados levou a cabo dentro dos orzamentos do Plan Concellos 2017 para mellorar a seguridade viaria. Dos máis de 500.000 euros do plan, uns 135.000 se dedicarán a este fin, mellorando a sinalización ou ampliando camiños, como xa se está a facer noutros puntos do Concello. Vamos a facer ampliacións de camiños en Castrelo, concretamente un en Sartaxes, outro no Facho e tamén en Sameiro, que ten un importe total de 35.000 euros. Tamén vamos a facer unha rehabilitación da Avenida da Coruña, que tamén xa está aprobada pola Deputación de Pontevedra, que vai a consistir en instalar uns reductores, uns pasos de peóns elevados. Tamén se ampliarán as beirarrúas do entorno da igrexa parroquial de Cambados. En canto a esta actuación urxente do Corbillón, hai que dicir que é provisional e desde o Concello farán xestións con Augas de Galicia para que a entidade poña unha solución definitiva para a seguridade desta zona.